Willkommen in der Schweiz. Bienvenue en Suisse. Bienvenue en Suisse. Ola, chamome David. Eu e a miña compañera Diana os vamos a falar sobre os territorios de Suiza. Suiza é un país situado no centro de Europa. Está entre Alemanha, Francia, Italia e Austria. Ten unha extensión de 41.000 km². Os Alpes ocupan o seu maior territorio e a súa población en 2016 era de 8 millóns de habitantes. Suiza ten 4 linguas oficiais, o italiano, francés, alemán e romanés. As súas cidades máis importantes son Zurich, Basilea, Xenebra e Berna, que é a capital. Agora nos vamos a deixar con Lucía Martín, que nos van a falar sobre os símbolos. A canción que escoitaste os Andes era o himno de Suiza, tamén coñecido como Salmo Suizo. Esta é a súa partitura. O himno de Suiza compúxose en alemán, pero agora cántase nas 4 linguas oficiais. A bandeira de Suiza é unha das máis antigas do mundo. Xa foi utilizada en unha guerra en 1379. É a bandeira de outra vermella e foi inspirada na bandeira de Suiza, xa que o seu creador é suízo. Algo que seguramente coñezades son as navallas suizas. Estas navallas poden ter sacarollas, lupas, tesoiras, coitelos, etc. A máis tradicional é esta, pero tamén as hai cos traxes típicos de ali. Xa que para a Galiza tocar a música utilizamos a gaita, ali en Suiza usamos acordeóns, tanto electrónicos como de teclado. Algo que tamén seguro que coñecedes son o reloxo de cubo. Este seguro que vos sona, porque fixemos os nosos compañeiros con batería de reciclados, intentando evitar a calquera destes dous. Os reloxos de cuco tamén son coñecidos como reloxos cucú, porque fan ese son en distintas horas ou minutos. Outro produto famoso son os reloxos de pulso. Os suizos son os reloxeiros e teñen moitas marcas coñecidas por todo o mundo. Agora deixamos vos cos meus compañeiros Brais e Renoa, que nos van falar da astronomía de Suiza. Un produto que seguro que podes probar algunha vez é o chocolate suizo. Ademais, a primeira vez que se fixo chocolate con leite foi en Suiza. En Suiza son moi bons granxeiros e elaboran grandes queijos. As marcas máis coñecidas son o Metal e o Gruyère. O rostre é un prato que está feito con patacas. É o desayuno dos campesinos, pero non come todo o suizo. Os suizos son grandes consumidores de carne. É unha das salchichas que máis se come lá é a zaza. Agora nos deixamos con Eloi, Javier, Carla e Fiamma, que nos van falar dos monumentos. O Kappenbrick, tamén conocido en galego como a Monte da Capela, está en Lucena. Se construíu no ano 1300 e atravesa o río Reus. É a ponte de madeira máis antiga de Europa e ten unha longitude de 204,70 metros. Ardeu en 1993 e foi reconstruída fai pouco. Un dos monumentos máis importantes é o León de Lucerna, que se fixo en conmemoración dos máis de 700 mortos suizos na Revolución Francesa. O Palacio Federal de Suiza é a sede do goberno da Asamblea Federal. Está construída en Berna. A súa construcción empezouse en 1852. E agora nos deixamos con nosos compañeros Miki, María, David e Alonso, que vos van falar dos personaxes máis impactantes de Suiza. En la primera teoría suiza, falamos de él porque Suiza axudaron a escapar dos nazis. Albert Einstein convertíose en un gran científico cando descubriu a teoría da relatividade. Auguste Piccard foi un científico suizo que subiu a estratosfera en 1936
17 cunha cápsula presurizada colgada nun globo xunto coa súa muller fotógrafa. Tamén inventou o batiscafo, que é unha especie de submarino que soporta grandes presións. Con el logra unha profundidade de 3.150 metros. Este é Roger Federer, o gran rival de Rafa Nadal xogou ao tenis. Participou no Grand Slam e ganou moitos trofeos por todo o mundo. Este é Daniel Peter, o creador de chocolate con leche, coa axuda de Henry Mason, que foi o creador da fábrica de Nestlé. Ahora seguirán falando de personaxes relevantes, Luis, Paula e Sara. Alberto Lecumberri foi un escultor e pintor suizo do surrealismo. Aquí tedes un dos seus quadros e unha das súas esculturas. Ursula Andress foi unha actriz famosa que se fixo especialmente famosa gracias á película de James Bond. A partir de eso fixo varias películas e series entre os anos 60 e 70. Germán Rosado naceu en Tours. Foi un psiquiatra e un psicoanalista suízo. Germán Rosado foi un inventor do test de Rosado. Clara Stevie foi a creadora da novela de Felipe. Desde os anos 70, aproximadamente, fixose a súa serie de debuxos. Jean Piaget foi un psicólogo e pedagogo que inventou a pedagoxía moderna. Moitos profesores se deron moito gracias a que cambiou a maneira de estudar os nenos. Martina Hingis naceu en Eslovaquia e é unha feminista profesional eslovaca suiza. Damos as gracias aos autores das fotos que presentamos en Italia. Con este personaje rematamos a nosa presentación de Suiza. Esperemos que vos gustase. Grazas. Bueno, íamos repartir chocolate suizo para todos, pero non nos chegou o presuposto. Así que vos tedes que conformar con mirar o que está aí na porta e conformar. Se tedes